Ola a todos e benvidos unha vez máis a un apartado do noso tema, o cal se titula Exipto, o país do Nilo, evidentemente facendo referencia ao chamado río Nilo. Dunha maneira moi similar a como ocorreu na civilización mesopotámica en torno aos ríos Tigris e Éufrates, pois en Exipto a súa sociedade irase aproximando paulatinamente de forma progresiva ao río Nilo, buscando, evidentemente, a fertilidade do seu solo, así como a súa abundancia de auga, sobre todo tendo en conta que todo o territorio que o rodeaba era, na súa maior parte, desértica. Este proceso comezará a producirse a finais do cuarto milenio antes de Cristo, é dicir, en torno ao 3100 e ao 3000 antes de Cristo, o cal nos está dicindo que é unha civilización 500 anos máis tardía que a mesopotámica, que comezaría en torno ao 3500 antes de Cristo. Ao igual que o río Tigris e Éufrates de Mesopotamia, o río Nilo tamén tiña un proceso cíclico de enchentes e de baixadas de auga do seu caudal. As enchentes producíanse no verán, en torno aos meses de xuño e setembro, proceso onde se daban as chuvias torrenciais e estacionais da área máis tropical de África, hacia o seu sur. Mentres que as baixadas, evidentemente, prodúcense ao finalizar o mes de setembro, o cal permite que os territorios que rodean o río Nilo queden completamente húmidos e tamén ocultos baixo unha fina capa de limo negro, que era unha capa de barro fino que se localizaba no fondo dos ríos, pero que simplemente polas riadas, as inundacións e o movimento das augas acabou emerxendo e depositándose nas orillas do río Nilo, que tiña unha característica moi fundamental, que fertilizaba moi ben as terras e permitía que rapidamente se puidese cultivar nesas regións. Isto vai a provocar que o único territorio habitable como tal de Exipto sexa esa estreita franxa que circunda o río Nilo. E pola mesma razón, o desenvolvemento da civilización exipcia só se vai a producir nese pequeno territorio, cunha disposición alongada ao longo de toda a beira do río Nilo. Por esta mesma regla de tres, podemos concluir que o río Nilo para a civilización exipcia era un pilar base, unha espiña dorsal e unha estrutura que era a súa fonte de vida e que fundamentaba todos os seus recursos económicos. Entre eses recursos destacamos a agricultura, que era a base económica de todo o exipcio. Unha agricultura que tiña unha forma cíclica de traballo. Comezaba, evidentemente, labrando as terras tras as riadas dos ríos. Logo, sementaba nas regións donde se depositou aquel limo negro, ese barro fino que fertilizaba a terra. E, finalmente, recolectábanse os cultivos, que ben podían ser cereais, verduras ou liño para confeccionar vestimentas. Ao mesmo tempo tamén se van a utilizar técnicas que nós estudamos que se deron en Mesopotamia, como podría ser a construción de diques para controlar as enchentes dos ríos, así como a realización de canais para aproveitar a superficie cultivable das terras ao máximo. De maneira colateral á agricultura, tamén temos a gandería, pero, por seguir mencionando actividades económicas relacionadas de maneira directa coa actividade do río Nilo, temos, en primeiro lugar, a pesca, así como o cultivo de papiro, que vai a ser fundamental para a realización e o desenvolvemento da escritura en Exipto. De igual maneira, aínda que isto xa non é unha actividade económica como tal, o río tamén vai ser un eje de comunicación clave en todo o imperio, comunicando, debido á súa disposición alongada ao longo do río, o norte, coñecido como o Baixo Egipto, co sur, coñecido como o Alto Exipto. Evidentemente, esas comunicacións facíanse con barcos, ben a remo ou ben a vela. Como acabamos de comprobar, o río Nilo era ese fenómeno natural que lle permitía todo o básico á civilización exipcia. Era, en definitiva, aquel recurso que lles permitía vivir, e por iso mesmo o río vai estar asociado tamén aos deuses. Como lles permitía vivir? Pois a través do desenvolvemento dunha actividade tan básica como a agricultura, que lles permitiu ter un estilo de vida sedentario. A partir desta actividade tan básica, como en calquera outra civilización, desenvólvense outras máis complexas, empezando, en primeiro lugar, por a artesanía. Unha artesanía que tamén era bastante simple e sinxela, que se realizaba en pequenos obradoiros urbanos daquelas cidades que se dispersaban ao longo da beira do río Nilo. Nelas realizábanse tecidos a partir de liño, por exemplo, ou mesmo cerámica, ou mesmo traballábase coa ourivaría, que é aquela arte de traballar con metales preciosos, principalmente o ouro. Se temos artesanía, evidentemente tamén se vai a desenvolver o comercio, só que dunha forma diferente á civilización mesopotámica. Mentres nesta civilización se acabou inventando a moeda, en Egipto seguíamos tendo o mecanismo máis arcaico que era o troco.
onde se intercambiaban produtos agrícolas por outros que escaseaban en Egipto debido á súa posición nun deserto, como podía ser a madeira, a pedra ou os metais, incluso perfumes ou obxectos de luxo. Os cales conseguían, intercambiando, como xa comentei, en regións máis afastadas, como podía ser o Mediterráneo, Somalia ou incluso coa civilización mesopotámica. Entonces, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao!